Comezamos un ano máis o mes da ciencia en galego, o mes que en Galicia se celebra ese gran coñecemento que debemos ter do noso entorno, da nosa realidade, da realidade que nos rodea e demostrar que facer ciencia en galego tamén é útil e que o galego é unha lingua completa para poder divulgar a ciencia. Este ano, dedicado ao matemático francés e a Ángeles Alvariño, esa oceanógrafa pioneira no estudo dos océanos, imos falar precisamente de ecosistemas, imos falar de océanos, como influe o cambio climático en toda a práctica alimentaria do planeta, como os cambios climáticos influen tamén, como digo, nos océanos, a intervención do ser humano na xeomorfoloxía de Galicia. Aspectos todos eles moi interesantes que da man de Igaciencia nos van a levar a tocar algúns eixes de estudo dos de máis rabiosa actualidade. É importante coñecer como funciona o noso planeta, como funciona o noso clima, como funcionan todos os nosos ecosistemas, porque se non nos coñecemos non nos poderemos respetar. Igual pasa con Galicia, que a nosa cultura, con o noso idioma. Temos que coñecelo para poder querelo. Ninguén quere o que non coñece. Entón, esta Semana da Ciencia en galego, este mes de novembro dedicado á ciencia, vai nos valer para profundizar nestes aspectos. Ides ter convosco algúns dos especialistas en xeomorfoloxía, en clima, en aspectos que teñen que ver co cultivo e co cuidado de todos os nosos ecosistemas. Agardo que aprendades moito, porque eses galegos, esas galegas do futuro, que fundamentalmente sodes a maioría dos que ides seguir por este medio toda a programación que preparamos dentro da Secretaría Xeral de Política Lingüística da Xunta de Galicia, xunto con Igaciencia, vai ser o xeito, vai ser a maneira de que vos iniciedes, moitos e moitas de vós, en ese saber que é o saber que vai máis alá do que pode ser a aplicación concreta dun principio científico, senón de que para que vale todo este coñecemento, non? A onde ten que conducir todos estes coñecementos que ides adquirir. Esa é un pouco a filosofía da programación que facemos no mes da ciencia. Demostrar que a ciencia ten que ter unha aplicación territorial, intelectual, no noso país, na nosa terra. E que facelo, como sempre, dentro da perspectiva dos galegos e das galegas, como pobo e como realidade cultural que ve o mundo dunha maneira peculiar, dunha maneira distinta, nin mellor nin peor que ningunha outra, pero sí dunha propia, dunha distinta, que aí é onde temos que responder, onde temos que defender, onde temos que ser conscientes de que esta nosa terra, esta nosa forma de ser, pois pode nos levar a profundizar, a perfeccionar nos estudos por moi complexos ou por moi sofisticados que sexa. Lembrade sempre, esa é a mensaxe que vos queremos mandar na Consellería de Cultura, Educación, FP e Universidades. Facer ciencia en Galicia é necesario, facer ciencia en galego é imprescindible, e coñecer os nosos entornos para respetar todo aquel mundo que nos rodea, todos estes medios naturais dos que ides falar e que ides tratar durante este ciclo é imprescindible tamén. Temos que querer o que temos ao redor para así coñecelo, como digo, e para así querelo. O futuro xa está nas vosas mans e, polo tanto, sodes vos os encargados e as encargadas de xestionalo. A ciencia é algo fundamental no presente, foi no sempre no pasado, como podedes ver por estes persoeiros históricos que ides tocar, pero tamén o ten que ser aínda máis no futuro. Temos que facer pola nosa terra, polo noso entorno, en definitiva, por todo aquilo que nos fai ser como somos. Aproveitade moi ben este ciclo, que celebredes e que teñades un feliz mes da ciencia en galego. Hola, bos días a todos, moitas grazas por estar aquí. Antes de nada, quería comentar que tedes o meu carón un QR no que podedes entrar nunha enquisa onde podedes responder un par de preguntiñas e ao final da presentación imos a comentar os resultados desa enquisa para ver canto sabíades do sistema alimentario antes de comenzar a charla. Bueno, antes de nada, moitas grazas a Igaciencia e a todo o equipa polo convite a dar esta charla. O meu nome é Luís Díaz Allegue, eu son doutor en Enxeñería Química e actualmente estou traballando en Anfacoce Copesca. Anfacoce Copesca é un centro tecnolóxico de ámbito estatal, pero que está aquí en Vigo, especializado no eido do mar e o sistema alimentario. Actualmente estamos a desenrolar moitos proxectos de investigación
do eido da Industria 4.0, da biotecnoloxía e da economía circular e a sostenibilidade. E hoxe vamos a falar sobre o cambio climático e o sistema alimentario. Nun primeiro momento podedes decir que son dous temas que non están íntimamente relacionados, pero imos a ver como que en realidade sí que o están. Pois agora mesmo, na Terra, somos máis de 8.000 millóns de persoas que estamos a consumir de maneira moi rápida os recursos do planeta. De media, a poboación está a consumir 1,8 veces os recursos que o planeta é capaz de renovar cada ano. Isto, obviamente, é unha cifra media de todos os países do planeta. Por exemplo, en Estados Unidos consumen máis de 5 planetas o ano. 5 veces a capacidade que ten o planeta de rexenerar os recursos cada ano. Por exemplo, en España consumimos de media 2,5 veces a capacidade que ten o planeta, e hai outros moitos países, como por exemplo os países de África ou India, que consumen menos de un planeta o ano. Pero, cando estamos a falar propiamente do sistema alimentario, eu quería dicirvos tres cifras en concreto que quero que recordedes. Por exemplo, primeiro, máis de 800 millóns de persoas están en risco de malnutrición no noso planeta. É dicir, máis dun 10% de todo o planeta está en risco de sufrir fame. Obviamente, isto tamén depende moito de onde estemos a falar. En Europa e América do Norte, esta cifra é entre o 1 e o 2% da poboación desas zonas. Sen embargo, en África, por exemplo, esta cifra elévase a máis do 23% da poboación. De media, no mundo, estamos por enriba do 10% da poboación mundial que está en risco severo de inseguridade alimentaria. O peor de todo é que esta cifra está a aumentar nos últimos 5 anos. Pero é que ademais necesitamos producir un 56% máis de comida para 2050. E por qué? Porque seguimos a crecer como poboación mundial. Aínda que a velocidade de crecemento da poboación tivo un pico en cerca de 1970, onde estábamos a incrementar a poboación nun 2% anualmente, e agora esta cifra, esta velocidade xa descendeu, se estímase que para 2050 a cantidade de humanos que haxa no planeta rondará os 10.000 millóns de persoas. Entón, as Nacións Unidas han calculado que necesitamos aumentar un 56% a cantidade de alimentos que producimos cada ano para poder alimentar a todas as persoas. Pero é que, ademais, todo isto está a acontecer nun contexto de cambio climático. É dicir, tanto o sistema alimentario como todos os sistemas de produción en calquera sector ten que reducir as emisións de efecto invernadoiro nos próximos anos. Calculouse que o sistema alimentario ten que reducir un 50% as emisións de efecto invernadoiro antes do 2050 para non sobrepasar o umbral dos 2 grados centígrados. É dicir, ao mesmo tempo, hai unha cantidade moi elevada de persoas no planeta que está a sufrir fame, temos que producir máis alimentos para poder alimentar a todas as persoas no futuro, e ao mesmo tempo temos que producir estes alimentos dunha maneira máis sostible para poder non afectar negativamente o cambio climático. Pero poderíades pensar, cal é o efecto do sistema alimentario no total das emisións de efecto invernadoiro? Pois moi importante. Como podedes ver aquí, o sistema alimentario emite un 34% de todas os gases de efecto invernadoiro que estamos a producir actualmente. É o segundo sector máis emisor de efectos de gases invernadoiro, soamente despois do sector enerxético, obviamente. Un gran porcentaxe destas emisións ven da produción agrícola, das propias producións da emisión de fertilizantes, o metano que produce o gando e a xestión dos residuos deste propio sistema. Tamén un porcentaxe moi grande é debido ao uso do chan. Temos que ter en conta que o 70% deste uso do chan dedícase á produción de alimento para o gando, en vez de ser produción de alimento para o ser humano. Tamén a cadea de suministro supón un 18% de todas as emisións do sistema alimentario, tendo en conta que o transporte, por exemplo, é un 5% das emisións de todos os gases de efecto invernadoiro que produce o sistema alimentario. E tamén os propios residuos que se producen ao producir a comida.
son un 9% de todas as emisións. Por exemplo, en España estánse a tirar máis de 89 kilos de comida por persoa e por ano. En Europa, de media, o 22% da comida que se produce en total acaba no lixo. É que, aparte de o que está a afectar o sistema alimentario, o cambio climático afecta o sistema alimentario. A agricultura e a alimentación, segundo a Organización das Nacións Unidas para a Alimentación e o Desenrolo Sostible, están entre os sectores que se ven máis afectados polo impacto do cambio climático e que terán que facer un maior esforzo de adaptación. Por exemplo, nun estudio do ano pasado estudouse como pode afectar o cambio climático ao rendemento da agricultura en diferentes partes da nosa terra. E como podedes ver, para 2070, nunha grande parte dos terreos estudados van a reducirse a productividade de cereais e outros tipos de agricultura. Por exemplo, en España, no norte de España, reduciríase nun porcentaxe cercano ao 10% os rendementos de agricultura, sen embargo, no sur estaría máis cercano a unha reducción do 30%. Pero cando estamos a falar destos temas, sempre parece que é un problema que aínda queda moito tempo para que suceda. Por exemplo, este estudio que estuda os efectos en 2070. Pero este verán, por exemplo, xa vimos os efectos que tivo o cambio climático en moitas zonas do planeta. Por exemplo, en Túnez, a ola de calor dañou as cosechas, reducindo un 40% a produción de cereais este verán. Por exemplo, en Estados Unidos, o calor, as altas temperaturas e a ausencia de viento mataron a miles de reses no estado de Kansas. Tamén, por exemplo, a zona máis habitada do mundo, que é o sudeste asiático. Nesta zona houve unha ola de calor de 50 grados que afectou moi negativamente non soamente as persoas, senón tamén a produción agrícola que viuse reducida nun 30%. En Italia, por exemplo, unha sequía produxo pérdidas millonarias de 2.000 millóns de euros en canto ao sector agrícola. E tamén en España, por exemplo, levamos anos reducíndose a produción de aceite. Por exemplo, este ano o aceite aragonés tivo unha pérdida dun 70% da súa produción. Pero é que, ademais, un dos efectos máis nocivos do cambio climático é o aumento das plagas. Hai un estudio que di que cada grado centígrado que está a aumentar a temperatura do planeta pode aumentar entre un 10% e un 25% a cantidade de cereais e agricultura que vanse a desperdiciar por culpa das plagas debido aos insectos. Entón, con todo este contexto, que é o que se pode facer? Bueno, primeiro de todo, unha nota positiva é que o desenrolo de técnicas de productividade tivo un efecto moi positivo na cantidade de produción de cereais e todo tipo de agricultura nos últimos 50 anos. Como podes ver neste gráfico, os cereais, por exemplo, tiveron un aumento da productividade de máis de 200% nos últimos 50 anos. E aparte, non parece que esta tendencia este a mudar, senón que sigue en incremento. Pero non podemos depender todo das melloras tecnolóxicas. Tenemos que mudar o noso sistema de produción de alimentos. Entón, cales son as medidas que máis poden afectar a reducir as emisións derivadas do sistema alimentario? Pois podémolas ver aquí. Por exemplo, a propia mellora dos rendementos, que pode ser unha mellora da xenética dos cereais utilizados, pode aportar unha reducción de emisións de efecto invernadoiro dun 14%. Non? Estamos a mellorar a cantidade de cereais que producimos nun mesmo espacio, pois obviamente podemos reducir as emisións emitidas. Tamén reducir os desechos alimentarios podería reducir nun 27% o total das emisións do sistema alimentario. Poderíamos ter tecnoloxías de secuestro de carbono, como pode ser a reforestación de algúns terreos que estánse a utilizar, por exemplo, para o gando ou para a agricultura agora mesmo, podería supor unha reducción dun 30% das emisións do sistema alimentario. Tamén mellores prácticas agrícolas, como pode ser pasar dun sistema de monocultivos cara a un sistema con máis variedade de tipos de cereais, de tipos de
de plantas nun mesmo sitio pode mellorar a produción, pode facela máis sostible, pode mellorar a biodiversidade do planeta e desa moda reducir as emisións do sistema nun 40%. E a medida que máis afectaría as emisións de efecto invernadoiro sería unha muda cara a unha dieta rica en vexetais. Isto non quere decir unha muda completa hacia unha dieta vegetariana ou vegana. Simplemente se estamos a consumir, por exemplo, 4 veces a semana carne, reducila a 2 días da semana. Se estamos a consumir 3 veces a semana carne, reducila a unha, etc. Unha dieta rica en vexetais pode reducir ata un 48% as emisións de gases de efecto invernadoiro no sistema alimentario. Aplicar todas estas medidas en conxunto, dunha maneira parcial, por exemplo, o 50%, podería reducir ata un 63% as emisións do sistema alimentario. E aplicalas todas na súa totalidade podería supoñer unha reducción de máis do 100% da total das emisións. Por que máis dun 100%? Pois, por exemplo, porque as medidas de secuestro de carbono, no cual estamos non somente a deixar de emitir, senón que estamos a secuestrar o carbono dentro de árbores, pode supor unha reducción de máis do 100% total das emisións do sistema alimentario. O sea que hai moitas medidas que podemos aplicar para mellorar o sistema alimentario e facelo máis sostible. Pero moitas veces este tema é moi polémico. É mellor consumir unha mazá de Perú ou carne que se está a producir en Galicia, por exemplo. Pois aquí podedes ver como cal é a cantidade de CO2 equivalente por produto e segundo os diferentes procesos do sistema alimentario. Como podedes ver, o produto que máis emite CO2 equivalente é a carne de vacún e a maioría das carnes e dos derivados dos produtos lácteos. Os únicos produtos vexetais que emiten moito CO2 equivalente sería o chocolate negro e o café. Como podedes ver, o transporte non é moi importante en todo o proceso alimentario. A primeira conclusión que se pode sacar é que as opcións vexetais emiten entre 10 e 50 veces menos que as opcións de carne equivalentes. E que, ademais, o transporte de alimentos equivale a menos dun 5% do total das emisións de CO2 equivalente. Isto quere decir que é mellor ou dá igual consumir unha mazá do Perú que unha mazá galega? Pois non é o mesmo. Por exemplo, o transporte equivale soamente ao 5%, pero xa estaríamos a reducir este 5%. E ademais é moi importante consumir local, porque mellora a seguridade alimentaria, xa que se por algunha razón a cadea de suministro de alimentos estropéase, é mellor estar a producir alimentos de cercanía que podan ser consumidos pola poboación local. Pero, ademais, outro dato que saíu na conferencia sobre o cambio climático que tivo lugar fai pouco tempo é que 15 empresas de carne e leite contaminan tanto metano como case toda a Unión Europea. Tendo en conta todos estes datos, temos claro que debemos de mudar cara a unha dieta máis rica en vexetais. Pero non todo o mundo está a consumir carne da mesma maneira. Por exemplo, podedes ver neste mapa que España é o cuarto país con máis consumo de carne, solamente por detrás de Argentina, Estados Unidos e Australia. Así que temos moito espacio de mellora en cara a dirixirnos a unha dieta máis sostible e con máis porcentaxe de vexetais. Pero moitas veces a xente pregúntase, na carne hai moita proteína, para conseguir a mesma cantidade de proteína con vexetais, pode ser que a cantidade de vexetais que hai que producir emitan máis CO2 equivalente. Pois, fai un par de anos estudiouse, por exemplo, que ao CO2 equivalente producido por 100 gramos de proteína. E estamos na mesma situación. As carnes seguen a emitir moito máis CO2 equivalente por 100 gramos de proteína. Así que tampouco é unha cuestión de que a carne produza máis, sea máis beneficiosa porque produce moito máis, porque ten moita máis proteína, moita máis porcentaxe de proteína. E é por eso que a Unión Europea fixo un plan de transición cara a un sistema alimentario moito máis sostible. E tivo en conta que un dos problemas máis acuciantes agora mesmo é obter proteínas alternativas que podan sustituir a gran cantidade de carne que estamos a producir.
e a maioría das proteínas alternativas atopadas podedelas ver neste gráfico. Son as baseadas en vexetais, como pode ser o tofu e a soja, que son máis habituais, micoproteína, que son as derivadas dos fungos, cultivos celulares, que son as carnes desenroladas no laboratorio. En base a unha célula podemos facer crecer texidos máis grandes que poden servir para a alimentación humana, os insectos que xa se comen en moitas partes do mundo, ou as proteínas bacterianas, que serían producir proteínas cun alto contido proteico. Este tipo de proteínas alternativas serían capaces de reducir nun 80% o consumo de auga e o uso do chan en comparación coas súas alternativas tanto cárnicas como vexetais. Poden protexer nunha emerxencia ou reducir a dependencia, xa que podense producir en calquera parte, non son xeográficamente dependentes. Espérase que ocupen o 15% do mercado no 2035. Por exemplo, en Afaco, onde eu traballo, estamos a desenrolar un proxecto europeo chamado Refis to Food. Este proxecto, que faise en colaboración con Energy Lab e a Universidade de Cantabria, trata de recircular recursos da industria transformadora mariña como nova fonte de proteínas. É dicir, o que estamos a facer é utilizar subprodutos e influentes da industria transformadora, da industria conserveira galega, para producir proteína microbiana. Isto o facemos mediante utilizamos estes subproductos nuns procesos de digestión anaerobia e fermentación oscura para producir metano e hidróxeno. Este metano e hidróxeno son o alimento co cal poden crecer as proteínas e acumular moita proteína dentro delas. O crecer as bacterias e acumular moita proteína dentro delas. Desta maneira, o que estamos a conseguir é un sistema unhas empresas moito máis circulares, nas cales os seus subprodutos efluentes podense convertir de novo en proteína microbiana que pode servir para consumo humano. Xa hemos detectado cales son moitas dos subprodutos que podense utilizar desta industria para producir proteínas, como pode ser, por exemplo, pieles de cefalópodos, que podedes ver na imaxe na esquerda, ou na dereita podedes ver vísceras de merluza e de filetes de salmón, ou abaixo podedes ver aguas de cocción de mexillón, que son un dos tipos de subproductos que estamos a utilizar agora mesmo neste proxecto. Unha vez convertimos estes subprodutos en gases, podémolos utilizar como alimento para bacterias. Estamos a conseguir biomasa bacteriana cun porcentaxe de bacterias de ata un 70%. É dicir, o 70% das bacterias son proteínas. Este tipo de bacterias, como podedes ver, extraémolas como proteína microbiana, que é unha especie de polviño blanco, e podese utilizar para engadir, por exemplo, en salsas de pescado, podese engadir en calquera receita para facela máis alta en proteínas e desta maneira que sexa máis saludable. Bueno, en conclusión, pois temos que alimentar a unha poboación en crecemento. Non vale con simplemente mellorar o sistema alimentario que temos agora mesmo, senón que temos que producir aínda máis alimentos para poder alimentar a toda a poboación. Isto o temos que facer disminuindo as emisións do sistema alimentario. Recórdovos que as medidas máis eficaces son a reducción de residuos, son a muda cara a unha dieta rica en vexetais, ou, por exemplo, a reforestación ou a mellora do sistema alimentario. E, aínda por enriba, a medida que máis funciona é reducir o consumo de carne. Isto é todo, moitas gracias, ha sido bastante curto. O que vamos a facer agora é ver os resultados da enquisa, ver os resultados das respostas que díchedes a pequena enquisa, e a parte estou disposto a comentar todas as preguntas que surxan a partir desta presentación. Agora vamos a facer un pequeno receso de 2 minutos e volvemos e respondo todas as preguntas que tengades. Moitas grazas.
Hola de novo a todos, moitas grazas pola espera. Estou a ver os resultados da enquisa, contestáchedes máis de 140 personas, moitas gracias. Vamos a ver que respondíchedes. Por exemplo, a primeira pregunta, consideraste un consumidor responsable de comida? Máis dun 50% respondistedes que sí. Non sei se agora que sabedes todo o que se pode mellorar no sistema alimentario, unha dieta máis rica, reducir a carne, seguiríais respondendo da mesma maneira ou non, pero alégrome de que a maioría de vos sedes consumidores responsables. E tamén moi importante, máis dun 20% respondíchedes non, pero gustaríame mellorar. Eso é moi importante, non solamente ser xa agora mesmo consumidores responsables, senón ter o desexo de mellorar. Non sei, 16%, e non me importa, pois unha pequena cantidade de persoas. Cantas persoas somos no planeta? Pois máis do 60% acertáchedes. Somos 8.000 millóns de persoas. Vale? Somos un montón e temos que mellorar o sistema alimentario, temos que mellorar o sistema no cal fabricamos os nosos alimentos para poder alimentar a todas as persoas. Cal crees que é o porcentaxe de gases de efecto invernadoiro producido polo sistema alimentario? Pois acertáchedes a maioría, que case o 50% dixéchedes que é un 34%, exactamente. Un 34% é o total que das emisións de gases de efecto invernadeiro que dependen do sistema alimentario, soamente por detrás do sector enerxético, que sería o sector que máis emite de todos os sectores productivos. Que máis? Que medida poderíamos tomar para facer a nosa dieta máis sustentable? Pois o máis respondido é consumir produtos locais e de tempada. O segundo sería comprar produtos a graneles en embalaxe e o terceiro, reducir consumo de carne. E o cuarto, consumir menos aguacates. Vale, moi ben. O primeiro sería reducir o consumo de carne. Como falamos na charla, mudar dunha dieta rica en carne a unha dieta rica en vexetais podería reducir ata un 48% os gases de efecto invernadoiro producidos dos gases de efecto invernadoiro producido polo sistema alimentario. O seguinte xa sería, sí, que consumir produtos locais de tempada e o seguinte sería comprar produtos a granel e sen embalaxe. Porque máis ou menos o 5% do total das emisións de efecto invernadoiro dependen do transporte e cerca de un 4% dependen do embalaxe dos produtos, como pode ser o plástico. Que país consume máis carne? Puxéchedes que primeiro España, segundo Argentina, terceiro UK e cuarto India. Pois o primeiro sería Argentina, pero o segundo sería España, solamente despois de Argentina. Moi ben. E por último, estarías disposto a comer proteínas derivadas de bacterias ou insectos? O 65% dixéchedes que sí e o 35% que non. Vale, para os que dixéchedes que non, que sepades que xa estades a comer produtos derivados de bacterias. Por exemplo, os produtos lácteos derivados, por exemplo, o queixo ou, por exemplo, o kéfir, xa teñen bacterias dentro que son os que están a producir os cambios na leite para producir os produtos derivados da leite. E tamén, por exemplo, moitos produtos probióticos que teñen na súa marca, teñen alimento probiótico, bo para o estómago e tal, xa teñen moitas bacterias dentro deles. Agora mesmo estáse a buscar un tipo de bacterias que acumulen moitas proteínas para poder utilizar estas proteínas en alimentos e que sexan alimentos de alto contenido proteico. Bueno, pois moitísimas gracias por todas as respostas. Parei para ver as respostas en máis de 140, pero estabades a responder aínda máis persoas, a ver cantas respondedes ao final, por completo. E agora vou ver se tedes algunha preguntiña. Estanme a pasar as preguntas do chat de YouTube. Se queredes facer calquera pregunta no chat de YouTube, poderedes e eu vou a responder. Vale, a primeira pregunta. Hola, antes de nada, moi boa charla. Quería preguntar sobre se habería algunha forma de conseguir produtos como o chocolate sen que contaminasen tanto. Bueno, por exemplo, o chocolate, o problema que ten dous problemas principales. O primeiro sería o uso do chan, porque é moi intensivo no uso do chan, e o segundo sería a cantidade de residuos que produce. Se somos capaces de mellorar as técnicas de producción de maneira que
utilizasen menos espazo, menos auga, e poderíamos mellorar a forma de tratar os subprodutos do café, seguramente poderíamos producir café e chocolate, perdón, café e chocolate de unha maneira máis sostible que emitiran menos CO2 equivalente por produto. Pero tamén é certo que, por exemplo, o chocolate, comemos moi pouco chocolate en comparación a outros produtos. Se reducéramos o chocolate a comelo, por exemplo, unha soa vez a semana, xa estaríamos a reducir as emisións equivalentes deste tipo de produto. Ben, a seguinte pregunta, deixademe un segundín, sería como se reprocesan los subprodutos da industria conservera. Bueno, a industria conservera é bastante xa sostible. O que pasa é que non se está a valorizar ou non todas as empresas están a valorizar os subprodutos que se producen. Estes subprodutos normalmente trátanse dunha maneira sostible, pero para limpialos. Agora o que temos que facer é mudar este pensamento e deixar de pensar neles nun residuo que ten que limpiarse e empezar a comenzar a pensar neles como un recurso. Poderíamos producir, por exemplo, proteínas alternativas a partir dos subprodutos, valorizando mediante tecnoloxías biotecnolóxicas estes produtos en proteínas alternativas, produtos cosméticos, etc. Aquí en Anfaco xa estamos a desenrolar moitos proxectos de investigación neste eido, no que estamos a intentar producir produtos de alto valor engadido a partir dos subproductos da industria conserveira. A seguinte pregunta, a ver, é que hai moitas agora. A ver, deixadme. Unha pregunta é, ti personalmente es vegetariano? Non, eu non son vegetariano personalmente, eu reducín o miño consumo de carne simplemente sendo consciente durante unha semana e, por exemplo, apuntando cada vez que consumes carne, porque moitas veces non somos conscientes da cantidad de carne que comemos. Por exemplo, a miña familia sempre decía, nosotros aquí consumimos moi pouca carne, e logo eran conscientes de que se apuntaban consumían entre 3 ou 4 días a semana consumían algún produto carnívoro. Entón, solamente sendo consciente e intentando reducir a cantidad de carne que consumimos, sobre todo a carne vermella, reducindo a unha vez a semana como moito, xa poderíamos facer, xa estaríamos mudando sendo moito máis sostibles. Non é, pero obviamente se mudamos cara a unha dieta vegetariana, pois tamén estaríamos a beneficiar o medio ambiente. A ver, que máis preguntas hai? Vostede cree que conseguiremos reducir as emisións de carbono no futuro? Eu creo que sí. Eu son optimista por naturaleza e creo que non queda máis remedio. Temos as próximas décadas que facer un esforzo inimaginable para mudar todos os sectores da economía hacia un sistema máis circular, cara a un sistema máis sostible, pero temos que facelo. Xa sabemos como se pode facer, estamos a desenvolver muchísimas tecnoloxías que poden mellorar e poden reducir as emisións de gases de efecto invernadoiro e agora só temos que aplicalas, temos que ser conscientes do problema que temos encima en riba e temos que mudar o noso sistema productivo cara a un sistema máis sostible. Eu creo que sí, eu creo que podemos chegar a reducir as emisións para non pasar o hito de aumento de temperatura do planeta de 2 grados centígrados, que sería terrible para o ser humano. A ver se podo conseguir ler algunha máis. A ver. É saudable ser vegetariano exclusivamente? Bueno, eu non son médico nin nutricionista, así que non quero facer recomendacións. Eu creo que está máis que demostrado que se tes cuidado na túa dieta, podes pasar a ser vegetariano completamente sen ningún efecto negativo para a túa saúde, pero eu creo que con reducir o consumo de carne, como eu decía, se o estás a consumir 4 días, consumilo 2, se estás a consumilo 3 días, consumilo 1, é suficiente para o que eu quería decir, que temos que reducir os gases de efecto invernadoiro derivados do sistema alimentario. Que máis? A ver.
Si tú nos dices, otra pregunta, perdón. Si tú nos dices que comamos menos carne y no te parece que eso terminaría afectando a otros grupos que dependen de esta producción, mejor sería recurrir a evitar contaminar las grandes industrias. Claro, claro, claro. Ah, o mayor problema do consumo de carne son as macrogranxas, son sistemas de produción intensivos. Pero claro, por que hai este tipo de sistemas de produción intensivo? Hainos porque a xente está a consumir moitísima cantidade de carne e tamén porque quere esta carne a precios irrisorios, a precios moi baixos. Se nosotros pasamos a consumir menos carne, poderíamos pasar a sistemas de produción, por exemplo, de vacún, extensivos, moito máis sostibles, de moita menos cantidade, e claramente nese sistema productivo afectaría moito menos, tería moitas menos emisións derivadas da súa produción. Así que non é solamente mudar cada unha dieta rica en vexetais, senón que tamén temos que mellorar o noso sistema de produción e se consumíramos menos carne poderíamos producila dunha maneira máis sostible, máis tranquila, extensiva e con máis respeto cara á biodiversidade da nosa terra. Pero sí, obviamente, non estou a decir que deixemos de consumir carne completamente, estou a decir que debemos de mudar ca unha dieta máis rica en vexetais. E a ver se temos máis preguntas. Buenos días, moitas gracias, moi interesante. Pregunta por aquí como poderían consumir estas proteínas. Queres decir as proteínas alternativas? Bueno, pois, por exemplo, as proteínas de insectos creo que xa están no mercado, por exemplo, en México xa se están a consumir de maneira moi habitual, como poden ser os chapulines, que son os ovos de formigas, pero, por exemplo, as proteínas microbianas que estamos a producir no noso proxecto de investigación acabarían sendo unha especie de polviños blancos. Non sei se coñecedes os míticos botes de proteínas que consumen sobre todo as persoas que van ao gimnasio porque necesitan máis proteínas para crecer os músculos, pois sería un tipo de polviños parecidos a eses. ¿No? Nese caso, ese tipo de proteínas normalmente veñen derivadas de lactosueros ou de proteína de soja. Neste caso, pois serían proteínas derivadas dunha produción máis sostible, como é a produción de proteínas bacterianas. Este tipo de proteínas podense consumir directamente ou poderíanse unir a diferentes platos, como poden ser salsas de pescado para as conservas que teñan unha adicción de proteínas que os fagan máis saludables, ou podense engadir como calquera complemento a diferentes recetas do día a día. E a ver se había máis preguntas ou non. Dadme un segundo. Creo que esa eran todas as preguntas, se non me equivoco. Creo que xa he respondido a todas as preguntas que hai no chat, se non me equivoco, así que, bueno, antes de nada, de novo, dar moitas gracias a IGA Ciencia polo convite a dar esta charla, moitas gracias a todos os que estivechedes presentes. Vou a ver un segundo por... Sí, xa levamos máis de 150 respostas á enquisa, moitas gracias por todas as respostas, por a vosa participación, ha sido moi interesante tamén por todas as preguntas que fixéchedes, e nada, moitas grazas, calquera cousa podedesme contactar no meu email ou no meu Twitter se tedes calquera outra pregunta. Moitísimas gracias e con isto remata esta presentación. Moitas gracias e ata logo.